O peón ou buxaina consta de 4 partes. 1. A cabeza pirucha ou pirolusa. É a parte que tenden algúns peóns na zona superior, que só é ser de madeira. 2. Capa. Parte alta do peón. 3. Panza, barriga. Parte onde se envolve a corda. 4. Punta, perro, ferrón. Punta metálica da parte inferior sobre que baila a buxaina. Para bailar un peón, se precisa da piola. Un cordel, máis ou menos un metro de longitude.